Me toca rematar isto con unha cousa un pouco diferente, que non é un proxecto noso como todo o que vimos hasta agora, senón un plan de nova arquitectura pedagóxica, casi nada. Esta primeira foto é un pouco que me ven a mí sempre á cabeza cando me preguntan que é isto do plan, como nace o plan. Bueno, pois a nosotros nos chega como colaboradores, isto nace un pouco que comentaba Fermín. Bueno, explota, vamos decir, explota no 2020 coa pandemia. Coa pandemia hai un movimento na Consellería no que se dan conta de que hai que cambiar algo. Hai que cambiar algo, toda esa transformación que se fixo nas aulas, desdobles, buscar espacios que non existían, salir do interior ao exterior, bueno, repensar desde cada centro as cousas como podían ser. Entonces a nosotros nos plantexan, no, estamos nunha transformación, sabes, a pandemia da tuberculosis, como cambiou a arquitectura? Pois é o que queremos, transformar a arquitectura pedagóxica igual que se transformou o sanatorio de Paime. Pois queremos facer algo igual. Bueno, pois a partir de aquí se nos plantexa, bueno, nos plantexamos tamén que isto non é unha cousa dun día para outro, teñen un plazo corto, intentamos aunar a xente, falar con a xente do CAFI, con diferentes centros que xa comenzaran a facer algunhas cousas de por sí, e con outros profesionais que estaban traballando tamén para a Consellería de Educación que colaborasen no proceso. Cales son os obxectivos deste plan? Bueno, pois o primeiro que se plantexa é facer o análisis do Estado, que é moi fácil, como decía Fermín, vas a visitar calquer colexio e a maioría son escolas moi pechadas, cun pasillo, aulas a un lado, a outro, transformacións pequenas, aquí metimos un laboratorio, aquí metimos de calquera maneira. Análisis das novas necesidades, que estaba xa sobre a mesa, todos os centros plantexan as súas novas necesidades pedagóxicas, as súas necesidades de espacio e de mellora dos centros. A partir de aquí, pois eso, se forma un equipo de traballo para intentar avanzar nestes obxectivos. Como vos decía, o que se pretende é despois do COVID-19 buscar espacios en armonía co medio ambiente, unha maior participación social, un ambiente xa e mellora neste sentido, e por outra banda, pois incorporar esas novas formas de aprendizaxe que chegan de diferentes ámbitos, como traballo por competencias, no que o alumno sexa o protagonista, non? Romper esta cousa do mestre unidireccional sobre un aula e traballar nun ámbito que o espacio se adapte ás novas modos de aprendizaxe que están xa en vigor. O espacio que transforme isto, de alguna maneira que aporte posibilidades ás novas pedagogías, que permita unha maior versatilidade, unha mellor saúde e benestar no centro, no que pasan tanto tempo os alumnos, unha maior inclusión e novos espacios democráticos e maior igualdade. Isto é unha declaración de intenciones cojonuda. Vale. E agora que? Como transformamos ese espacio educativo? Bueno, pois un pouco investigando, pois chegamos a estas catro apartados, non? A relación co contorno, xa comentaba antes Fermín, non? É moi interesante ese tema onde se amplía o colexo e invadimos o espacio público. Por que son estos peches que os decía, que hai moita complexidade, por que nos estenden cara ao entorno e hai máis interacción que xa hai noutros sitios entre o barrio e a escola. Pensar nos novos modelos de organización que requiren esas novas formas de ensino. Logo hai un apartado no que novos espacios aparecen e outros aspectos a ter en conta. Bueno, pois isto repetiría un pouco o que xa comentou Fermín dunha maneira de máis práctica. Isto é unha cousa teórica no que se intenta pôr en valor pois esta comunicación interior-exterior, un recorrido peatonal seguro, que o interior da aula se converta en aulas ao aire libre, con espacios cubertos multifuncionales, áreas verdes, que tanto decimos que nos gustan, pero logo encontramos moitas dificultades en formalizalas. Da maneira seguinte, estes novos modelos de organización. Como decía ao principio, este modelo xa que todos entendemos caduco de aula, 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 pasillo e logo espacios dispersos, non? Hai modelos nos que chamamos parcialmente integrados ou integrados nos que os espacios se amplían, a aula se amplía e se pode fundir puntualmente
pois con outros espacios como poda ser un aula de desdoble, un aula de apoio de pequeno grupo ou incluso un laboratorio ou un aula de plástica que sea multifuncional ou o que é un modelo integrado no que é un espacio continuo e o que se chama tamén de paisaxe de aprendizaxe aberto, que é unha cousa que non se sabe se é un aula, se é un pasillo, se é unha sala de usos múltiples. E a partir de aquí decimos, bueno, pois con estas novas organizaciones que parece que se piden, pois que espacios poden aparecer máis alá da aula clásica. Bueno, pois falamos dun espacio foro, dun comedor que tamén pode ser foro, que podemos facer cun vestíbulo, cunha sala multiusos e todo isto mesturado co aula como espacio integrado. Isto, como decía ao principio, ven desta evolución da aula. Pupitre profesor, unidireccional, alumnos nos pupitres. E que pase a ser esta evolución da aula, que xa hai un estudio de Berlín, este esquema, no que distintos modelos de colocación do mobiliario, de visión con espacios exteriores ou con aulas próximas, pois poden xerar distintas maneiras de aprendizaxe. E de aquí estos novos espacios, como decimos, isto que, bueno, pois isto podemos decir que é un vestíbulo que a súa vez permite un espacio tipo ágora de estancia que se funda con un posible comedor ou con un laboratorio e que a súa vez teña comunicación visual e incluso espacial con unha posible ampliación a un espacio exterior. As aulas o mismo, non? Este do COVID nos ensinou que a aula exterior é moitísimo mellor que a interior. Como podemos facer para que isto sea posible? E destas novas organizacións, pois hai unha maneira de estructurar o espacio que está facendo noutros sitios, que é isto, non? Como a aula a través de espacios acristalados, de tabiques móviles, se xera un grupo que se chamamos clúster ou oacio, que a través dun espacio central comunicado co exterior permite unha flexibilidade e unha versatilidade do espacio que permite múltiples situaciones. Ben, outros espacios, o que falábamos antes, pois invadir tamén o espacio exterior como espacio pedagóxico, que comentaba Fermín, incorporar verde nos espacios que naturalmente ahora mismo son todos espacios duros e con moi pouco mantenimiento. E logo outros aspectos que o plan, digamos, é unha guía de decir, oye, os novos proxectos, as rehabilitacións que se fagan, pensade tamén na luz, na cor como forma de proxectar, non? Hai un apartado de benestar e salubridade, bueno, como mellorar estos espacios, sobre todo na parte de rehabilitación, que é unha gran parte do traballo que está facendo a Consellería polas razóns que se comentaba con anterioridade, a versatilidade, non? Que ahora en un aula se pide que haxa un espacio de creación, outro de presentación, outro de investigación. Bueno, isto o abrimos as aulas e xeramos espacios multifuncionais ou nunca vai ser. Ben, e outra parte que está en formación, o mobiliario. Repensar, outros exemplos que vimos antes, que o mobiliario tiene que cambiar. Tiene que cambiar, bueno, dentro do CAFI están un pouco investigando dentro de unha parte do seu traballo ver posibilidades. E outra cosa que ten isto, nos decían, vale, sí, isto palabras o poñemos por escrito, pero para explicarlo ás veces a xente ten que velo, xa, pero sodes arquitectos dibuxado. Entonces, se trata a través de debuxos pois explicar estas intencións e novas cousas, non? Pois falamos dunha escola infantil, traspoñer aquí dunha maneira inventada, a modo de cidades de Ítalo Calvino, que todos nos tocou dibujar, pois dunha maneira imaginada como podería ser unha escola infantil, pois cun espacio cubierto, o que veíamos antes tamén na escola da Estrada, coa transparencia dentro, un vestíbulo multifuncional no que poda ser recreo, poda ser comunicación co exterior,
E logo, pois eso, o que falábamos antes, de espacios seguros, con aceras amplias, virarroas amplias no exterior para poder chegar peatonalmente aos rapaces, comedores ou espacios múltiples que se estendan ao exterior. Isto sería un exemplo de clúster oacio, que son espacios multifuncionales nos que se unen aulas en grupos de 4 e se fan traballos intermedios e compartidos. Isto sería outro exemplo do espacio de recepción, como se conecta co exterior, pois patios tamén que teñan formas máis aló da pista deportiva, como se falaba antes, ou interiores pois que aunen e permitan o mismo, non? Pois espacios multifuncionais que permitan unir a cafetería co vestíbulo, coa biblioteca e xeren novas funcionalidades. E ahora mismo, pois bueno, o primeiro co que estamos traballando neste sentido, ahora mismo estamos no Milladoiro, empezando este CEIP, no que bueno, pues estamos intentando incorporar estas intenciones do novo plan. E como vedes, bueno, pois o patio exterior é un gran traballo de proxecto para intentar incorporar todas estas cousas do huerto, dos graderíos en ágora, dos espacios verdes como elemento pedagóxico e, por outra banda, pois, como decía antes tamén Fermín, introducir estos materiales máis blandos da madeira e intentar, pois eso, que o espacio, neste caso é gimnasio, sala multifuncional, comunicada sempre pois co comedor, co vestíbulo, para tratar de xerar esas novas funcionalidades. Moitas gracias.